a presentación desta, non sei como anunciala, podemos dicir nova edición do libro de Ramón Villares, Fuga e retorno de Adrián Solovio, sobre a educación sentimental dun galeguista. Polo nome propio que aparece no título xa poden vostedes adiviñar que se trata dun libro sobre o personaxe protagonista da novela Arredor de si de Ramón Otero Pedrallo. E non sei se cualificalo, o autor dirá se estou no certo ou non, como ensaio histórico, que tamén é un xénero ou un subxénero dentro do ensaio que o propio Pedrallo cultivou e que se cadra Ramón Villares se pode encontrar a gusto nesa definición de ensayo histórico, xa que non hai moito, hai ano e pico, publicamos en Galaxia outro libro del que se titula Identidade e afectos patrios, que é unha colección de ensayos, como sempre, coa historia como protagonista, porque Ramón Villares, como todos coñecen, non é necesario dicilo, é historiador e especialista en historia contemporánea, pero ese libro, que é un libro no que se xuntan varios ensaios dos últimos anos, pois sí que se cadra, se pode incluir nese epígrafe de ensayo histórico. En calquera caso, estamos diante dun ensayo porque se realiza neste libro un traballo, unha obra de interpretación de unha obra artística, neste caso a novela de Pedrallo. O autor é ben coñecido, foi presidente do Consello da Cultura, reitor da Universidade de Santiago e como historiador dedicado á historia contemporánea. Hai que lembrar que foi o primeiro libro de Villares que lín, creo, Foros, Frades e Fidalgos, con ese título tan bonito, e logo como divulgador da historia, así é que se pode cualificar así, porque eu creo que vai moito máis alá de divulgador. Primeiro, a edición naquela magnífica iniciativa que foi a Biblioteca Básica da Cultura Galega, do libro aquel que se titulaba sucintamente A Historia, e logo xa un pouco máis adiante na colección de manuais A Historia de Galicia, que é un compendio sobre toda a historia de Galicia, desde a prehistoria ata a actualidade. Nas últimas edicións, publicado por Galaxia, incluiu o autor incluso apéndices sobre as principais cidades galegas e sobre a migración. O libro traduciuse a varias linguas, entre elas o castelán e o brasileiro, e xa é un clásico dos traballos de historia no noso país e fora. Ramón Villares, pois, neste libro reúne, ou recolle, ou amplía. Intentei localizar na miña biblioteca o discurso, pero non tin con el, non sei, unha lástima, porque a mes tiña moitas notas feitas ali, non sei, a ver se encontro. Recolle o que foi o discurso de entrada del na Real Academia Galega, que foi precisamente o tema deste libro. Supoño que o libro debe de estar bastante máis ampliado que é o discurso propiamente dito. Eso foi no ano 2006, no 2007, no 2011. No 2011, estou falando de memoria, saiu unha primeira edición de Fuga e retorno de Adrián Solovio, publicada pola Fundación Otero Pedrallo, en colaboración con Galaxia. Aquela edición tivo unha circulación restringida e agora o autor volve a agasallarnos con esta edición, con un novo limiar no que, ademais de outras cousas, repasa esta pequena historia, que xa é unha pequena historia
do libro sobre a educación sentimental dun intelectual galeguista. Ben, do libro non vou falar eu, van falar as dúas persoas que nos acompañan, María Xosé Porteiro, que é xornalista, tamén se dedicou á política, pero, e quero aquí anuncialo, tamén cultiva o xénero literario da novela, e de feito, o anuncio aquí, próximamente publicaremos, temos a honra e a satisfacción de publicar en Galaxia unha novela dela que se titula Sándalo. Polo tanto, un anuncio, en cousa dun mes, mes e medio, estará nas librerías esa novela de María Xosé Porteiro. E logo, a carón dela está Xosé Luís Franco Grande, poeta, tamén ensaísta, e sobre todo coñecido por aquel libro magnífico e ademais que ten certa relación co tema que nos ocupa hoxe, que é o tema da novela de formación ou tamén de certa autobiografía, ou non? Como a autobiografía entra na novela de formación. Aquel libro de memorias de Xosé Luís Franco Grande, que primeiro se publicou en Xerais e logo no ano 2004 tamén tivemos o orgullo e a sorte de poder reeditalo, ampliando na editorial Galaxia. Estou a falar de Os anos escuros, libro de memorias de Xosé Luís, onde se recolle toda a época do franquismo e especialmente a época compostelá da súa xeración. Polo tanto, hai aí un punto de conexión entre o libro que presentamos hoxe e o libro de Franco Grande, que é como a memoria e a historia se fan literatura, ou que diferencias pode haber entre un libro de memorias e unha autobiografía, incluso xa non entro no asunto da Bildung Roman ou a novela de formación, que é o que trata Villares neste libro. Temos, polo tanto, un memorialista, que se pode chamar así, e unha xornalista que tamén se ocupa da historia, só que da historia no momento máis acuciante, no momento da actualidade. Por lo tanto, hai aí certa conexión coa labor, coa obra e coa profesión do noso autor. Eles dous falando do libro, eu simplemente quería recoller algunhas cuestións que me parecen interesantes formular aquí, por si logo alguén, o autor ou os convidados, as queren retomar, si non, tampouco pasa nada, simplemente son uns apuntamentos sobre a obra de Ramón Villares. Eses apuntamentos teñen relación con unha cuestión que eu creo que é fundamental no libro que presentamos hoxe, que é a cuestión interpretativa e, neste caso, a interpretación histórica dunha novela, é dicir, dunha obra de ficción. E, polo tanto, estamos falando da relación entre literatura, en concreto, entre narrativa e historia. Creo que isto é importante porque no que é a historia da literatura galega, especialmente na contemporánea, hai unha forte relación, un grande influxo, ao meu ver, se cadra excesivo, da historiografía, do discurso historiográfico, no discurso narrativo, no discurso ficcional. Creo que hai unha necesidade grande por parte dos narradores de encadrar, remitir ou utilizar a historia no sentido historiográfico, non a historia dunha novela, para dotala de o que se chama verosemellanza e sobre todo para dotala de certa autoridade
ante o lector. Hai unha relación, penso que en determinados momentos, e incluso agora, moi certamente desigual entre o discurso dos historiadores, que é un discurso baseado nunha concepción científica, especialmente, igual me equivoco aquí, é unha hipótese miña, especialmente desde o marxismo para diante, materialismo histórico. O marxismo dotou a historia dun carácter científico que eu creo que a historia no 19 non tiña, ou polo menos non tiña dunha maneira tan agudizada, e ese carácter científico da historia dalle unha autoridade que pasa daquela historia que aínda tiña lindeiros coa literatura a un tipo de historia que se achega máis ao cultivo das ciencias. É dicir, hai un predominio do que é o discurso dos feitos, o discurso da documentación sobre o discurso da fantasía. E isto creo que é bastante claro na maioría, non en toda, na maioría dos casos da narrativa galega contemporánea. Polo tanto, un ensaio como este que presentamos hoxe sobre Adrián Solovio, sobre o que é a educación sentimental ou a novela de formación dun personaxe, ten certa trascendencia porque significa introducir nesa relación entre narrativa literaria e narrativa histórica unha ponte, un vencello que creo eu que pode merecer certa, non sei se debate, pero sí algunha aclaración, algunhas luces por parte do autor. E dentro desa relación entre narrativa e historia, eu quero destacar algunhas pasaxes, un par de pasaxes nada máis, e despois xa pasolle a quenda aos meus compañeiros de mesa, un par de pasaxes do que é a introdución do libro, que é unha introducción breve, pero especialmente interesante polas hipóteses que se formulan nela. Unha delas é o seguinte: di Villares na páxina 12: neste sentido, non hai moita novidade na obra literaria de Otero, dado ser tan frecuente o peso autobiográfico da gran novela europea do século XIX, de Flaubert a Proust, da que el foi tan devoto lector. E logo unhas liñas máis abaixo: no campo literario galego, do modelo Virtus Roman, ou novela de formación inspirado por Goethe e cultivado por grandes autores durante máis dun século, desde Stendhal, Sorel, ata Mann, Kreger ou Joyce, Dédalos. Son digamos que os paradigmas que cita Ramón Villares sobre a novela de formación e o carácter autobiográfico da gran novela europea. Claro, aquí hai unha cuestión e é a introducción da palabra autobiográfico na análise desta gran novela europea, porque sabemos que Proust escribiu un libriño que se titula Contre Sainte-Beuve. Sainte-Beuve era o crítico literario que marcaba as pautas na época de Proust, no que criticaba a Sainte-Beuve porque utilizaba a vida dos autores para explicar a súa obra. E Proust decía algo así como que non é a vida do autor que explica a obra, sino que é a obra, a recherche, o que explica a vida do autor. Polo tanto, o carácter autobiográfico ten, e isto é ben sabido, ten esa ambigüidade grande a hora de aplicalo nun sentido, Tonio Kreger de Thomas Mann,
Sorel, Stephen Dedalus. En todo caso, hai un pano de fondo que sí que destaca e moi ben Villares no libro e na introducción, que é o carácter de retorno. Primeiro hai esa fuga do personaxe a Europa e hai ese retorno, o carácter de retorno de Adrián Solovio ao que é a comunidade, o comunal, que no caso de algúns dos autores citados, como Joyce, non se dá, porque Joyce fúgase, escapa efectivamente de Irlanda e especialmente do nacionalismo irlandés. Hai pasaxes ben duras do Ulises criticando os nacionalistas irlandeses e non volve a congraciarse con o seu país nunca máis. De feito, morre no estranxeiro. Quería apuntar esta cuestión porque me parece interesante no que é o contexto do ensaio que hoxe presentamos. É dicir, que hai un senso inverso aí que se dá en Pedrallo. A viaxe do individual ao colectivo, e nos autores citados é do colectivo, especialmente en Joyce, do colectivo ao individual. Eu creo que aí hai na novela de formación, incluso en Goethe e no Werther, hai unha clara transposición do que Kierkegaard denominou os tres estadios: o estadio estético, o estadio ético e o estadio religioso. O estadio estético sería o do Werther, o estadio ético sería o de Solovio e o estado religioso non sabemos se sería o de Dedalus ou non, quedanos a dúbida. Esta é unha cuestión interesante que suscita o ensaio de Villares, que como todo bo ensaio, pois ten unha calidade, ten unha característica importante, e é que cando un o lê, inmediatamente pon o pensamento a funcionar e siéntese interpelado. Creo que isto é no que se distingue un ensaio de algo que non o é, e é que pon en marcha o pensamento de quen lê o libro. E iso é unha cualidade moi importante que no caso de Villares está sempre moi presente. Aí están as múltiples citas de distintas fontes, desde Moretti ata Magris, ata os de Racinet, teño aquí suliñado, de Barret. É dicir, que hai non solamente utiliza fontes históricas, sino que tamén bota man de outro tipo de información. E outra cosa que quería destacar, e xa remato aquí, non podo ser moito máis breve porque se trata da presentación dun libro de Ramón Villares, e a primeira vez que teño a honra de presentalo, por lo tanto, quería aproveitar que me disculpen os outros dous convidados. E outra, son moi poucas liñas sobre o Bildus Roman e arredor de si. De acordo con estes presupostos, a conclusión máis firme deste ensaio é que arredor de si sobarda o modelo de Bildus Roman, e pode considerarse unha obra de nacionalización literaria, de creación dunha identidade nacional a través da literatura nos seus diversos rexistros, da poesía ao teatro, de modo análogo a como se tenta facer cos monumentos, panteóns, bandeiras, himnos ou pintura histórica. Aquí destaca Villares unha cuestión fundamental na novela moderna, que é a súa vocación, como diría Peter Sloterdijk, psicagóxica, é dicir, de educación da mente, non de simple educación civil, sino de educación mental. Ese carácter psicagóxico da novela está, de certa maneira, presente no arredor de si, e non sei ata que punto, tal como decía Barret, Otero Pedrallo é un de Racinet ou non sei, penso que non moi de Racinet, pero sí, de calquera maneira, sí que hai unha vontade en Pedrallo, que o autor do libro que presentamos hoxe
deixa ben claro, de volta ao comunal, de volta a esa nacionalización, ou de botar man desa nacionalización literaria para intentar integrar ese suxeito perdido que Kierkegaard situaba no estadio estético, despistado, perdido, enfrontado coa angustia e que non sabe cara onde tomar e cara onde coller, volve a traelo á casa, ao lar, e aí con unhas intencións ben claras. Non sei, aquí fago unha pregunta en voz alta, ata que punto esa intención de Otero Pedrallo pode ser co que aquí Villares denomina ser un profeta do pasado. Un profeta do pasado, é dicir, hai un retorno, hai unha reacción en Otero Pedrallo, ou polo menos na súa obra de creación, na súa faceta máis simbólica de reacción fronte á idade moderna e de recuperación de un pasado ido, non o sei. En calquera caso, unha vez lido este libro, O Fuga e Retorno de Adrián Solorio, sí que estaremos máis a piques de contestar esta pregunta que creo que non é doado de resolver, nin de contestar cando menos dunha maneira certa e categórica. Pero non nos preocupemos, porque nin Ramón Villares, nin o ensaio, nin este libro pretende asentar nada categóricamente, senón simplemente, e non é pouco, que é moito, interpretar unha obra literaria nun ensayo histórico. Nada máis, doulle a palabra a María Xosé Pérez. Non sei falar sin micrófono, disculpade se non teño voz, farei todo o posible. Se non se me escoita ben, avisádeme. Boas tardes, moitísimas grazas polo convite. É unha honra extraordinaria para min compartir esta mesa, pero non só esta mesa, sino este lugar, este espazo da mellor librería de Galicia, segundo a opinión do público no ano pasado, e que eu como veciña do barrio non podo máis que celebrar. A festa dos libros, a festa da palabra, a festa da inteligencia que aquí se dá, e que hoxe, insisto, é para min moi especial. Non vou facer referencias personais, de amistades e demais, que as sabemos, sabémolas, pero sí decir que nesta mesa eu son a máis pobre de todas, porque só son unha observadora do que pasa. Son xornalista, observo, tiro conclusións, podo estudar tamén, podo ter información histórica, mas non son experta. Sin embargo, son boa lectora, ou creo que son boa lectora, e neste caso acudirei a estas dúas facetas de min, a de observadora, para ver o interese que para min ten a esta publicación neste momento, e tamén como lectora, que é o que me aporta esta obra, e isto é o que podo compartir humildemente con todas vos e con todos vos. Como observadora diría que é unha obra que lle podería interesar moitísimo á mocidade. A mocidade ou a públicos non estrictamente mozos, pero sí, digamos, de menos de 40 anos, de menos de 50 anos, que poderían estar lendo este traballo de Ramón Villares o par que leen os xornais. De situacións que se siguen a dar na vida política no noso país, para as que a comprensión do que Otero Pedrallo intenta, ou de feito nos conta aquí, resultan dunha grande axuda. Isto que Otero Pedrallo escribiu, visto e ademais explicado por Ramón Villares, adquire unha comprensión, nos axuda a comprender moito mellor de onde enveñen as nosas angueiras, as nosas preocupacións, quen sabe onde podían estar as solucións, pero compartímolas con xeracións moi anteriores, e isto non sempre se discute ou se fala en ambientes que non sexan os académicos ou as persoas máis expertas ou, digamos, do mundo máis intelectual. Sempre botamos de menos que a xente máis nova se achegue
a lingua, pero para que se achegue a lingua tamén ten que ter interese e coñecemento da historia. Me parece que este libro axuda, e ademais quero decir que me encanta, como xornalista que son, e todo o que temos de frívolos e frívolas a xornalistas, na medida en que traballamos dunha maneira diferente aos investigadores, que está escrito cun afán de ser comprendido. Está pensando, ou polo menos a min parecemo, en quen o vai ler, de tal maneira que axude a súa comprensión. Non sei se aquí o profesor, que Ramón Villares tamén está presente, porque nos deixa entrar, comprender e a partir de aí amar aquilo que vamos coñecer mellor despois da súa lectura e despois da súa interpretación. Adrián Solobio, Ramón Otero Pedrallo, mellor dito, neste caso, podería facer o que un psiquiatra chamaría unha terapia, escribir do que lle preocupa, con unha preocupación existencial. O título mesmo da súa obra, Arredor de sí, é toda unha declaración de intencións. Arredor de sí non está falando só do exterior, está falando do interior. En eso nós temos, calquera que lea esta obra a día de hoxe, e o traballo que fai Villares arredor dela, poderá ter preocupacións moi semellantes. Como comprendermos o mundo no que estamos a partir do noso autocoñecemento, de ir sabendo quen somos, a que podemos aspirar, que é a nosa misión ou a nosa función no lugar onde nos toca vivir. Desde ese punto de vista me parece moi interesante tamén traer de novo este traballo aquí. Tamén é unha obra filosófica, o traballo de Ramón Otero Pedrallo nos obriga a entrar en reflexións de tipo filosófico, políticas, absolutamente vixentes hoxe en día. Que faría un rapaz que fose hoxe a Nova York? El iba a Madrid, como podía ir, de feito foi a París, e que está metido na cultura do rap, ou na cultura que nos chega, e que pensa que o mellor o vai a topar ali, e resulta que cando chega ali descubre que a resposta xa a tiña aquí. Pois iso lle pasaba a Otero Pedrallo, ou así o quiso facer ver con esta novela, e esa é a viaxe iniciática que fai Adrián Solobio, e a que seguramente seguimos facendo moitas e moitos de nós, e sobre todo terían que facer máis quen nos siguen xeneracionalmente. A mí me gustan moito as historias de viaxes, por lo tanto recuperar esta historia, que é unha historia de viaxe iniciática, pero tamén de viaxe físico, que percorre lugares e que percorre momentos históricos importantísimos para nós, me parece tamén que é un dos aspectos a salientar e agradecer nesta revisión que fai Ramón Villares do seu discurso de ingreso na Academia. É interesante saber que Ramón Villares, cando pase o tempo, se eu estou aquí para dicilo direino, senón eu penso que o dirá moita xente, ten un papel fundamental a hora de preocuparse por saber que lugar ocupamos no mundo. Que lugar ocupa Galicia no mundo? No mundo físico, no mundo das ideas, no mundo da civilización. E igual que a Ramón Otero Pedrallo e a xeración Nós, lle interesaba saber como conectaba Galicia con Europa, a Ramón Villares lle interesou sempre demostrar como esa conexión cos novos movimentos, coas inquietudes, co pensamento, coas dúbidas, cos axádegos, para Galicia había unha resposta en América. Na América que está na Vía Láctea. Hai unha conexión entre a Galicia territorial, a Galicia peninsular e a Galicia, por exemplo, da América Austral, seguindo a ruta da Vía Láctea. Sabedes que nós aquí miramos ao norte, buscamos estrela polar, sabemos que estamos na Vía Láctea, pero cando chegamos a Buenos Aires e miramos o ceo, o que vemos é a Vía Láctea, seguimos vendo a mesma Vía Láctea, o camiño das estrelas, pero vemos a Cruz do Sur. Somos un pobo mundial, como di un programa agora da Radio Galega que a mí me gusta moito, di un país mundial. É verdade, se non seguimos o paralelo 42 do hemisferio norte chegamos a Nova York.
Se nos pensamos no paralelo 42 no hemisferio sur, chegamos a Comodoro Rivadavia. Non falo da novela de John Dos Pasos, estou a falar de que Vigo, por exemplo, que onde estamos agora, está no paralelo 42 no hemisferio norte. Esta nosa posición teóricamente extraperiférica, desde o meu punto de vista, é unha posición central do punto de vista xeoestratégico na historia do mundo e na historia da humanidade, que no fondo é a preocupación filosófica, entendo eu, existencialista ou existencial, mellor dito, de Ramón Otero Pedraio e de Adrián Solovio, é persoalmente miña, polo cal, desde este meu punto de vista, creo que é un interés engadido o que nos ofrece. Estamos en algún lugar do mundo, pero non nun lugar remoto. Estamos no Fisterre medieval, pero non estamos realmente nun lugar que non conecte os mares do norte, que non conecte a traveso dos fluxos transatlánticos posíveis, nada menos que con todo o novo mundo. Un novo mundo que si Otero Pedraio vivise nesta época, seguramente tería analizado como analizou ou como lle interesou a Europa de principios do século XX. Interésame moito tamén como observadora, insisto, que digamos é o rol no que me podo situar, a coincidencia interesante do que son os cambios de século, neste caso que foi o cambio do século XIX ao século XX, e do que está a ser este cambio de século, este tránsito de século do século XX ao século XXI. Parece que os cambios verdadeiramente se producen pasada unha ou dúas décadas, e é cando, digamos, empeza a ver un modelo de sociedade diferente. Tamén se pode ver analizando o contexto histórico no que se desenvolve esta novela e as preocupacións que tiña a xeración nós ou aquelas mentes de galegos que desde a súa curiosidade intelectual e a súa preocupación política buscaban cal era ese mundo que tiñan arredor. Me parece tamén moi interesante do punto de vista estilístico o que fai efectivamente Ramón Otero Pedraio. Ás veces parece que estamos a descubrilo todo agora neste momento no que hai unha enorme eclosión de literatas e de literatos, no que precisamente a poesía en galego está a ser unha das máis anovadoras, por exemplo, de todas as ibéricas. Está traducindo muitísimo, ou empeza a traducirse o inglés. Tamén naquel momento autores como Manuel Antonio na poesía, Vicente Risco, o propio Ramón Otero Pedraio experimentaban e entraban en terreos nos que aínda hoxe estamos comezando, pese a ter unha nómina de escritores e de escritoras absolutamente desproporcionada, perdón, señor editor, en relación coa poboación que temos e que ten capacidade de escribir, de editar e tamén de ler. Creo que non somos algo digno de estudio do punto de vista sociolóxico e do punto de vista literario, porque sinceramente somos un país no que agroman os escritores e as escritoras de debaixo das pedras, e algo haberá aquí, non sei se isto ten algo que ver coa idiosincrasia ou coa historia ou con que. Polo tanto, querido amigo Ramón Villares, me parece que este libro debería de ser un libro de texto, ou debería haber algunha forma de facelo chegar a xente máis nova. Eu comento tamén a editorial, non sei se sería un esforzo desmesurado facelo así, pero me parece fundamental que teñamos capacidade para transmitir a xente máis nova o que outros pasaron, como resolveron, o legado que nos deixaron, e cara a onde poderíamos ir sin ter que repetir a mesma viaxe, porque xa alguén a fixo antes e chegar a conclusións semellantes, ou non, quen sabe, ou non. Felicito a Editorial Galaxia, non porque vaya a publicar unha miña novela, que tamén por min contentísima, moi honrada, saber ao público se lle parece ben, pero felicito a Galaxia polo esforzo como industria cultural que é por seguir mantendo efectivamente o pan co que se alimenta a industria cultural máis potente do noso país, que é a industria cultural, a industria de edición dos libros. É un esforzo titánico, a ver como podemos facer as demais e os demais para que a demanda de este tipo de producción cultural non decaia e para que sigamos traballando na construcción da nosa identidade desde o amor e non desde o rexeitamento, como ao final é o que Adrián Solovio foi quen de aprender na súa viaxe de ida e volta. Moitas gracias.
miñas primeiras palabras fosen de felicitación para o autor e tamén para a editorial, porque estamos diante dun libro sólido, dun libro ben construído e, sobre todo, dun libro clarificador. Clarificador, digo, e isto é moi importante porque clarificar, axudar a clarificar a personalidade de Otero Pedraio é algo fundamental, porque sabémoslo moi ben as persoas que o coñecimos, e que hai dúas persoas que o coñecimos, o profesor Alonso Montero e máis eu, que o tratamos durante 3 cursos día a día, excepto sábados e domingos que iba atrasado, e sabemos que era unha personalidade moi complexa. El cultivou todos os campos da literatura, a poesía, a novela, o ensaio histórico, fixo todo. Iso quere dicir que é unha personalidade complexa. E unha personalidade complexa, como é Don Ramón, produce unha obra que tamén é complexa, e alrededor de sí é unha obra que ten a súa complexidade. Este ensayo, este libro do profesor do profesor Villares é unha aportación fundamental para explicar, para calibrar ben o que é realmente alrededor de sí. Pero a mí non me compete entrar aí. A mí o que quera é darles unha idea do que falamos, do que sería, do que poderíamos chamar o europeísmo de toda esta xeración de nós. Eu acepto totalmente a suxestión que fai o profesor Villares de decir que máis que europeizar, el prefire homologar. E eu creo que iso é o que esta xente intentou fundamentalmente. Homologar ten as súas connotacións. Isto non é unha explicación bizantina, é unha explicación importante porque, decir, europeizar ten unhas connotacións que eu creo que non ten homologar. Eu acepto totalmente, estou totalmente de acordo con iso, e penso que realmente a idea que perseguía todos estes hombres foi homologar a cultura galega a cultura europea. Pero temos que ter moi en conta que estamos en 1930. A novela escríbese en 1930 e Galicia en 1930 non tiña nada que ver coa Galicia de 2019. E isto temos que terlo sempre moi presente se queremos facer un xuicio acaído, un xuicio xusto, digamos, do que foi esta peripecia de Adrián Salobio, o personaxe da novela do Otero Pedraio. Galicia, naquel momento, estaba sufrindo unha transformación moi importante. Eu diría que incluso unha transformación con moitas abertas moitas posibilidades. Había no mundo rural o que chama aquí os profesores Villares unha propietarización masiva da propiedade. Había melloras científicas, había mercantilización e, sobre todo, empezaban a aparecer tamén xa a consolidación de núcleos industriais vencellados ao mar, como é o caso de Vigo. Ao mesmo tempo, había outras experiencias de tipo cultural, por exemplo, importantes, por exemplo, aparecera o pueblo gallego, fundárase a misión biolóxica de Pontevedra, de gran trascendencia práctica agraria, e a máis importante quizá de todas, que era o Seminario de Estudios Galegos. Como di tamén o profesor Villares, en Galicia, naquel momento, estaban producíndose aires de mudanza. Pero que Galicia atopan estes homes que queren homologar
a cultura galega, a cultura europea, pois atópanse cunha Galicia culturalmente na que predomina o mimetismo, donde predomina a sumisión, na que predomina a apatía e na que predomina a pasividade. É dicir, existe Galicia realmente en aquel momento, existe xeográficamente, pero pouco máis. Intelectualmente e culturalmente realmente é moi difícil. É a labor heroica de homologar, de pretender homologar a cultura galega con a cultura europea era realmente un labor proteico. Digo proteico, que era unha palabra que utilizaba moito Paco del Riego, para decir que era unha cousa poderosa, unha cousa importante, unha cousa hercúlea. Pois isto é o que fixeron estes homens. E iso é o que, de alguna maneira, expresamente aparece neste periplo, neste andar alrededor de sí, de Adrián Salovio. Que, ao fin e ao cabo, é un pouco o mito, aquel tan coñecido, do inglés aquel que se atopa aburrido na súa terra, que ve que Inglaterra é un sitio que non lle ten ninguna importancia, seguramente xa por sabido, que lle aburre a comida, que lle aburren as néboas, que lle aburre a chuvia, e vou a dar unha volta polo mundo a ver se encontro un sitio que me guste vivir. E despois de dar moitas voltas polo mundo, un día descobre unha illa alá e dice, isto é unha cousa interesante. Chega ali e ve que é a Inglaterra de onde saliu había moitos anos. Pois isto é un pouco o que lle pasa a Adrián Salovio. Adrián Salovio é un fidalgo, é un home que chega a facer os estudios a Madrid no ano 900, no curso 904-905 do século pasado, 1900, e que ven pensando, pois non, é un home que empeza a tomar contactos, ten intereses, ten moita vocación intelectual, toma intereses con uns e con outros, contactos con uns e con outros, non lle satisfai, nin siquiera lle satisfai algo coa que podía ter bastantes concomitancias e bastante parecidas con como son os homes da institución libre de enseñanza. É curioso, moi curioso. Don Ramón Otero Pedrario mantivo unha actitud irónica respecto aos homes da institución libre de enseñanza hasta a súa morte, casi, porque eu lembro que un día, non sei por qué, saquei a relucir algo disto para institución libre de enseñanza, e ele dixo, mire usted, tamén tan de chunga, os señores da institución libre de enseñanza eran uns señores moi finos que lle decían a usted, que le parece se nos quedamos de ver a las 13:03? Pois a cosa do don Ramón, que tiña unha ironía moi fina, non falaba nunca mal de nadie, pero era demoledor en este aspecto. Non sei cal podía ser o problema, pero o problema é que a mí pregúntome como é posible un home que ten tanto interés pola paisaxe, que ten tanto interés pola cousa dos povos, tal, que tiñan os homes da institución libre de enseñanza, e non prenderan moi. Pois non o sei, eu non o sei. Non son capaz de entender. O caso é que, efectivamente, don Ramón, o Adrián Salovio, porque isto de temos que ir sempre a par un do outro, chega a Madrid e non conecta prácticamente con nada, únicamente conecta coa cultura, conecta non coa universidade, senón coa Ateneo. Ali é onde el se encontra máis a gusto, e creo que hai unha cousa, unha frase del que lapidaria que explica moi ben o que era aquel ambiente de Madrid, o aquela cousa, aquel Madrid de entón, a vida de Madrid eran conversas no Ateneo, estrenos, algo do Congreso, libros novos, amizades e un iniciar sistemáticamente irónico sobre as cousas. É dicir, é un home, no fondo, pois, que non creía en moito, pero había algo que sí no que creía, que era a cultura, que era algo que levaba dentro, pero sin desenvolver, que era a súa unha tradición, digamos,
cultural que el traía e que non conocía moi ben. Entón, o que se lle ocurre é pasar ao segundo paso, a segunda, a primeira estación é madrileña, é unha estación que en principio non parece que teña importancia, pero sí que a ten. El ve que ali non hai algo máis que busca, entón é cando decide irse a facer o viaxe a París, porque non é ninguna broma. O viaxe a París naquele momento supón algo moi importante, porque París era, por entón, igual equivalente á cultura europea. Era polas súas editoriais, era polas súas revistas, era polos cafés. A vida cultural de París tuvo sempre unha importancia moi grande. Esta cousa, hasta tempos bastante recentes, non? Entón, ali, en Francia, que seguía sendo, o autor, o profesor Villares, que seguía sendo o faro que guiaba a navegación intelectual incluso da península, de aquí, de España. Ortega, Dors, Baroja, Azaña, non se entenden sin o seu vencello que tiñan con a cultura francesa. E Cataluña, pois, e a cultura francesa tiñan unha proximidade grande con Pal de la Riba, Narcís Verdaguer, Cambó, Maragall, Dors, etc. Que pasa con este contacto de Solorio con a cultura francesa? Pois pasan moitas cousas importantes, que aquí empeza realmente a transformación de Solorio. A Solorio ve en Francia algo que non encontrou aquí. É curioso, a diversidade que non logra ver en España. Naquele momento, as rexións era unha idea que estaba presente na cultura francesa, que compría recuperar a forza das rexións para construir un Estado máis forte. O sea, ligaban unha cousa coa outra desta maneira. Isto tuvo certas repercusións en España. Ortega mismo escribira la redención de las provincias, pero Otero Pedrayo, o don Solorio, ten outro punto de vista. A diversidade non conduce de forma subordinada á unidade. Isto é realmente xa algo moi importante. Ali sigue os contactos coa cultura francesa, ali atópase con dous autores que son fundamentales, ali entra en contacto en conocimiento que xa tiña de atrás, pero ali desenvolve o seu conocimiento con Bergson e con Maurice Barré. Do primeiro, de Bergson, hai moito rastro en Otero Pedrayo en canto a súa formación literaria. E, por tanto, antes, cando falamos dun, eu creo que debemos falar de un e de outro, non? Porque ali, este autor, en Bergson, atopa a valoración da intuición, do sentimento, da musicalidade. Iso no plano literario. E, ademais, como el rexeita un pouco o materialismo, o positivismo debe deixar paso ao vitalismo e a certas formas de irracionalidade, algo que representaba Bergson e que Otero Pedrayo asimila. Pero, realmente, a personalidade francesa que ten importancia decisiva, concluyente, eu penso, en Otero Pedrayo, en Adrián Solorio e Maurice Barré. Maurice Barré xa no plano ideolóxico, porque no plano literario sí que Bergson actuvo, pero no plano ideolóxico, unha vez máis coinciden aquí Otero Pedrayo e Adrián Solorio, hai a finalidade ideolóxica con Barré e o seu estilo concorda bastante con Otero Pedrayo. A formación clásica, hai elocuencia oratoria, hai sensibilidade musical, sentimento da terra e da paisaxe, un escritor tamén de potencia expresiva, de prosa sensual, casi voluptuosa, que se dirixía máis ao sentido que a razón. E o profesor Villares, eu estou citando ao pé da letra. Ademais, hai outras afinidades con Barré, que eran todos eles, Otero,
lectores de Chateaubriand, de Stendhal, de Michelet, ademais de Conte de Lille, de Taine, etc. Aquí, este contacto de Solovio o de Otero Pedraio con Barré chega incluso a influir na linguaxe, a linguaxe barresiana, non? Incluso empregada por Solovio, como se cita tamén no libro, con invocación de enerxía, a vontade e sobre todo as metáforas das árbores que expresan o enraizamento do individuo nunha tradición. El ve que Galicia é igual a terra e tradición, e terra e home camiñan antepasado. Cando se fala de tradición, de Don Ramón hai que andar con cuidado, porque non se pode pensar que era un tradicionalista, nada disso. Don Ramón o que pensaba da tradición é que era continuidade. Iso tamén aparece destacado, moi ben destacado no libro do profesor Villares. A tradición, isto o que facía era tomar ao pé da letra a frase de Eugenio d'Ors, o que non é tradición é plagio. Descoberto xa estas cousas, estes valores, digamos, a diversidade, a terra, o enraizamento, a terra, e todo isto prodúcese unha nova etapa do seu andar arredor de si, que a súa chegada a Berlín. Un Berlín que, como decía o pobre home aquel Canetti, onde todo estaba permitido. A min aquilo lembra un pouco a Vicente Risco, cando se asustaba dunha chea de cousas que había por ali, de aqueles que se bañaban, como me decía unha vez un amigo meu, que Risco anduvo por o mundo, por Europa adiante, con mentalidade dunha bella beata de Orense, cando dicho tempo. Un pouco exagerado, quizá, non? De novo, aquí prodúcese ten Solovio o contacto coa diversidade cultural como paradigma de modernidade. Madrid, decía el sumiu a enerxía das provincias, das vilas casteláns que lle darían pulo, como Toledo, Medina, Salamanca, Segovia, mentres que Berlín deixa máis, chegou a matar o pulo tradicional dos antigos centros. Esta é a gran cousa que lle chama a atención e que vai producir en el un cambio total que lle vai a chegar a cultura galega, porque Adrián Solovio chega a cultura galega por a cultura europea. Aquí é onde empeza a sentirse, el dice tamén o autor, próximo a Leibniz, máis próximo a Leibniz que Descartes. Interesa a Holman, Rilke e Ibsen, e rompe a súa relación con aquela Frolinda que non entende, unha compañía que como non entende as súas revelacións, cando se pregunta pola terra, ela dixe iso son tonterías, e rompe con ela. É outra maneira metafórica de decir, de experimentar o cambio que se está producindo. Don Ramón era un home, un escritor, que recurría moito á metáfora. A veces é difícil, eu creo que non, aquí é sencillísimo, darse conta de que está dándonos unha visión alrededor de si, é unha metáfora, realmente é unha metáfora do home que se busca a si mesmo e que termina encontrando que o sentido da súa vida está en servir ao seu país. Por que se produce esta chamada na capital alemá? Ele ali ten, cando chega ali, ten unha vaga idea de Galicia que está simbolizada na presencia do mapa de Fontán, que está na casa dos seus antergos. E empeza a ver que Galicia ten un forte vencillo coa religión católica, Don Ramón era moi católico, afiánzase na idea de continuidade a morte, e
pesa nel o desprecio que o seu irmán Xacove ten da aldea. Este irmán Xacove é un urbanita, diríamos hoxe, ten pensar poñerse tal, unha cousa de coche, de automóviles e tal, que non quere saber nada do país. Que se perde naquela terra, a imaxe era a que lle preguntaba a compañeira Florinda. Porque ela tiña a imaxe negativa que en todas partes de Galicia, que en todas partes se encontra Salobio, os seus amigos de Madrid, en todas partes, unha pechón negativa, que son, como dicen, subalternos do mando. Ve que son moi alonxados da terra, pero, ao fin e ao cabo, son subalternos do mando. Morre, entón, o Salobio diletante, o Salobio culto, o Salobio madrileño, entón, aí aparece o Salobio intelectual galego. Entón, prodúcese a última fase, que é o retorno a Galicia. Volve a Galicia con a visión nova do país. Ve a aldea con ollos diferentes, os seus moradores e os seus valores. E ve Galicia non só a Galicia do mapa de Fontán, senón que a ve como un conxunto e ve que Compostela é o símbolo unificador da personalidade cultural e espiritual que Galicia. Unha vez máis, Galicia igual a terra e tradición. Terra e home camiñan acompasados. A Galicia que descubre Adrián Salobio é unha cultura diferenciada cunha lingua de seu expresiva dunha terra equivalente, ademais, e ve que o que hai que facer é superar, isto é importante, a dependencia de Castela, a dependencia do Estado español pola súa vinculación coa cultura europea. A cultura europea é o que nos pode, entende Adrián Salobio, liberar da dependencia do Estado español. Salobio chega nesta última etapa da súa vida transformado pola cultura europea. Xusto, eu penso que se pode decir que foi o primeiro europeísta da cultura galega ao pedir igualdade de trato para os povos que compõen o mosaico cultural que é a cultura europea. Por iso, di o autor, en este caso Otero Pedraio, o autor da novela, que en Santiago Adrián sempre se sentía en Europa e máis galego que nunca. Respecto a cousa interesante, bueno, decía que terminaba sendo unha especie de o primeiro europeísta tal. Isto non o digo eu. Isto, o primeiro en sinalar isto no ano 57 ou 58 foi outro europeísta de outra xeneración, que poderíamos decir netos de Otero Pedraio, porque hai despois a outra xeneración que é a seguinte, a de Galaxia, e despois esta outra, a que creo que podo pertenecer eu, na que termina un ensaio seu dicindo así, un ensaio sobre o europeísmo. Adrián Salobio é un canto á nova Europa a que Galicia se unirá algún día. Xa en 1930, cando soplaban ventos poucos propicios á hermandade dos povos europeos, o protagonista da novela, Adrián Salobio, verdadeiro símbolo de todo galego preocupado sinceramente pola cultura, se pregunta un día que é iso do Occidente. Entre comillas, o da novela. A catedral gótica, o suco no torrón, o aceiro domeado por unha vontade, o libro vencedor, polo menos do complot dos cantos anos, foran criados por homes que non pensaban no vago Occidente. Servían a tradición e o espírito dunha patria. A idea dun Occidente, dunha Europa alpina,
por exemplo, era unha síntese feita de moitas de todas as posibles patrias espirituales. E algún tempo despois, ese mesmo Adrián, xa chegado á meta da súa viaxe alrededor de si mesmo, descubridor ao fin do fondo sentido de Galicia, imaginaba, tamén entrecomillado, o futuro mapa de Europa. De aquí ven a visión de Solovio, Otero Pedrallo. Imaginaba o futuro mapa de Europa. As fronteiras non eran guiñas aduanas, senón vitales zonas de transición entre as armoniosas conciencias dos povos. A voz das terras do Rin non precisaba pasar por Prusia para volverse no mundo. O alpino do lago de Como non se vencellaba co ardente calabrés baixo a mesma etiqueta do Estado. Mellor que Estado, cada terra era un ceide conxunto de municipios que ninguén dominaba a ninguén. Por suposto que aquí hai moito de ácrata, pero ácrata é lógico que o intelectual se ácrata, pero a visión que ten da Europa dos povos, que é algo que está por aí, que a actual política europea afogou de momento, pero algún día que a idea dos fundadores, a idea máis moderna que ainda que dos fundadores, algún día iso se romperá. Creo que, efectivamente, cando se di por aí que estas culturas das nacionalidades periféricas é unha cultura excluyente, xa me dirán a min quen é excluyente e quen é incluinte. Porque, vamos, estes homens eran realmente heroicos en esa liña, eu creo que hai que seguir. Isto así, de unha maneira, exposto o que eu lles quería decir dun libro que xulgo moi importante. Moi ben, pois boas tardes. Por me dicir algo, primeiro é que sempre presentar un libro é motivo de alegría, esta non é para menos. Este libro para min foi un libro bastante querido, non é que me levase moitos anos de traballo, pero sí moitos cachos de anos. Tanto foi feito durante moito tempo, pero non sempre do modo sistemático. E por esta razón, ainda que xa é unha forma nova de presentalo, creo que ten tanto interés e pode ter actualidade como os meus colegas de mesa subliñaron. De modo que estou contento por eso. Estou contento por me acoller aquí nesta librería, por todos os que aquí están presentes, que dan calor a un acto que agora cada vez é máis difícil de poder organizar, que xa non sabe se presentar un libro é un acto de fe ou é un acto de confianza no intelecto e na capacidade de debate intelectual da comunidade onde está. Creo que coa xente que aquí está, pois debo cambiar algo o meu pesimismo e ter confianza cara ao futuro. E agradezo tamén a presencia dos que falaron na mesa, desde a mesa, que mesmo excederon a súa propia especialidade e que se foron moito máis adiante do que o libro é. Carlos Lema excedeu a súa condición de editor e mostrou que é un lector moi atento deste e de outros libros e de outros textos literarios. Mesmo temos tido algúns disensos na que sempre gaña, pero eso indica que estamos nunha onda parecida, ainda que sexa non sempre a mesma. É que decir de María Xosé Porteiro e de Franco Grande que tiveron palabras tan gabanciosas para min, especialmente para o libro, e quero pensar tamén, sobre todo, para a idea que está detrás do libro, que é unha relectura de Otero Pedrallo no seu conxunto e deste libro en particular. Por que escoller este libro? Sería longo de contar. Primeiro é porque me fun enamorando pouco a pouco de Otero Pedrallo. Porque a miña relación con Otero Pedrallo non foi unha relación como a de Franco Grande ou de Alonso Montero, que foron, digamos, alumnos directos, discípulos, contertulios en algúns casos, e quizá de algún máis dos presentes. A miña é unha relación puramente libresca ou literaria. E fume enamorando del porque fun descubrindo nel, na súa lectura, o que faltaba. Parece moi simple isto,
Botei moitos anos estudando estruturas agrarias e contando ferrados de terra, alá por Chantada e por outros lugares onde me levaba o amigo Pin, que aquí está, vendo tumbos monásticos ou tumbos catedralicios, especialmente tumbos de casas nobres e fidalgas e casas fortes, e todo isto deu unha formación, digamos, estructural da composición da sociedade galega moderna e contemporánea. Creo que eso está no meu libro La propiedade da tierra, tamén Forros, Frades e Fidalgos, que aquí foi evocado, e moitas outras cousas que non sería bon evocar aquí. Pero cando empecé a ler Otero Pedrallo, xa nos anos, xa cando estaba facendo isto, finais dos 70, primeiros dos 80, encontrei que Otero me daba explicacións, digamos, máis sentimentais, máis literarias, pero moi intuitivamente moi acertadas do que eu estaba buscando nos papéis. Entón produciuse así como unha especie de confluencia, non? Entre un modo, como dicía antes Lema, de investigación científica do pasado, con un modo literario, sentimental, intuitivo, de entender ese pasado. E aí foi cando empecé a andar sobre algúns dos seus romances, inicialmente no romance Os camiños da vida, logo nalgúns outros textos breves, naquela edición que Galaxia fixo nos anos 70 sobre a obra de Otero Pedrallo, e finalmente pois xa moitas outras obras dele. E reparei en Arredor de si tardíamente, porque Arredor de si non contaba aquilo que eu estaba facendo, senón que contaba outra cousa. E xa un pouco tardíamente, despois de xa de ter tamén eu noreado por varios mundos, descubrí que Arredor de si tiña non só unha boa escrita, non era só unha boa escrita, sino que é unha obra que é, en certo modo, un metarrelato do que é a Galicia que eles querían construir. El conta unhas cousas, pero quere dicir outras. El conta unha peripecia aparentemente, en fin, personal, individual, autobiográfica, que o propio protagonista, que el mesmo dice que dixo varias ocasións a moitos dos seus compañeros, que era unha autobiografía da súa xeración, como tamén nós sinadatados de Risco se considera como un testamento ou unha confesión de parte, non tanto un testamento, unha confesión de parte do que era aquela xeración. Pois sí, o Arredor de si ten parte desa peripecia individual, pero lendo con un pouco máis de atención non se podía despachar dicindo, bueno, isto é unha autobiografía dunha xeración ou o relato dunha persona que está a búsqueda da súa propia identidade. E descubrín que aí había máis cousas, e esta foi a orixe, primeiro, de que me achegase máis directamente ao Otero Pedrallo, segundo, de que fixese desta obra pois, o obxectivo central do meu discurso de ingreso na academia, e logo, máis ampliado, este libro. Claro, para facer un ingreso nunha academia que basicamente filolóxica e literaria, por parte dun historiador, pois tiña certas dúbidas sobre que facer, porque que iba a contar aquilo que estaba facendo na historia da propiedade ou da historia agraria, pois non era moi apropiado para ainda que o saber dos académicos é universal, por tanto podíame entender cualquier cousa que dixese, pero non quería ser descortés con eles. Entón pensei, por que non xuntar algo que sexa literario con algo que poida eu meterllo dentro como historiador e facer un ensaio de historia intelectual. E no fondo isto que é esta fuga e retorno, que é un ensaio de interpretación do que Otero tamén interpreta como unha peripecia del e da súa xeración e das xentes da época de entreguerras. Isto permiteu-me entonces visitar moitos mundos tamén, conectar con moitas culturas, ver que, como dicía moitas veces, e dice miña nai, toda a terra é país, que non hai nada tan diferente no universo, hai outros universos pero non nos coñecemos, toda a terra é país, por tanto hai unha serie de pautas, de querencias, de obsesións que tamén están presentes noutras culturas. Gracias a Arredor de si, pois aprendí moitas cousas. Isto creo que é a gran confesión que teño que facer. Segundo, Arredor de si aparece nun momento determinado, concreto. Franco Grande xa fixo algunhas alusións a isto.
foi o ano 1930. No estilo que é a obra, nos seus obxectivos iniciais, podríamos decir que é unha obra que sale a destempo, que debería ser escrita a fins do século XIX, principios do XX. Mas aquela persona que tiña que escribir non había. El mesmo en algún momento di que lle influeu moito algunhas novelas de Baroja e de Zorín, que foron os que na xeración do 98 fixeron as novelas que podríamos chamar en España novelas de formación, que son en torno a 1901, 1902, cando Indo Otero era un rapaz que estaba estudiando bacharelato en Ourense. De modo que fixo esta obra en 1930, técnicamente un pouco a distancia do que debe facerse, porque despois da Primeira Guerra Mundial, as novelas de aprendizaxe, este gran tour que está na base destas novelas de formación, ou de Bildungsroman, pois xa empezou a decaer. Pero ten moita importancia polo contexto no que a novela é escrita, porque é escrita con unha vontade de intervención doctrinal por outra vía. En un contexto no que non só estaban dando estes cambios, había unha esperanza dunha grande transformación da vida política en España e en Galicia en 1929-30. Todo o mundo en 1930 se definía, e cando todo o mundo se define é que algo está no horizonte. Decir, llegó don Miguel de Unamuno a pronunciar una conferencia en Madrid y se espera que defina su posición. Se decía nos periódicos, que dice Unamuno, Ortega ou cualquier outro. En Galicia isto tamén pasaba, e os tres grandes persoeiros da xeración nos fixeron no ano 30 cada un libro sensacional. Arredor de si Otero Pedraio, algunos Castelao, que estaba feito de antes, foi publicado no ano 30, principio do 31. E el problema político de Galicia, risco. El problema político de Galicia é un libro moito máis elaborado, moito máis interesante que a teoría do nacionalismo galego, que é un catecismo casi a veces vulgar. El problema político de Galicia é un intento de explicar por que Galicia é así e que nós queríamos que fose de outro modo. É onde, sobre todo, chega aquela conclusión que dice en Galicia hai dous partidos, pero un é malogrado e outro está en xermen. O malogrado era o agrario, o en xermen era o partido galeguista. E ningún dos dous se xuntara, nin se xuntou despois tampouco, nin se xuntara antes nin despois. En ese contexto do problema político de Galicia, é dicir, reflexión sobre onde está Galicia, por que ten esta estrutura de partidos, por que é gobernada deste modo, por que temos estes problemas coa lingua, coa cultura, etc., que é o que está denunciando o risco, el problema político de Galicia, ou qual é a nosa propia identidade, que é o que estaba mostrando Castelao, pois e algúns, aparece arredor de sí. Que non é que fixeron un complot os tres para fazer os mesmos libros, estes libros, pero finalmente son coetáneos. E Otero escribiu despois dos Camiños da Vida, cando xa era unha figura importante dentro do movimento das Irmandades, ainda non había partido galeguista, non escribira ningún texto, digamos, metaliterario como este ata daquela, escribiu despois algún outro, por exemplo, Morte e Resurrección, que é fantástico neste punto, e alrededor de sí ven a cumplir ese traballo, esa misión que quizás é un pouco excesivo, falo de nacionalización literaria. Bueno, é un libro, desde logo, moito máis importante que poñamos La bien plantada de Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, cando era o gran mestre do regionalismo catalán, que escribía todos os días aquel glosario en La Veu de Cataluña, publicou tamén un libro pequeno que se chama La bien plantada, que conta ao revés isto que lle pasou tamén a Adrián Solovi, é dicir, que como aquela muller que tiña unhas ideas xa bastante firmes, é unha doutrina elaborada, é capaz de repudiar mesmo un diputado gallec, un diputado galego que sería un lerusista, un Emiliano Iglesias de la vida, que andaba por Barcelona ou por Cataluña, e se mantén na súa propia ideoloxía nacional ou regionalista catalán. Isto está en 1914. E alrededor de sí non ten nada que ver formalmente con La bien plantada.
pero ten esa vontade de ter un pouco un manual de instrucción desde o punto de vista intelectual da identidade nacional galega. Isto contado a través dunha persona, non a través de citas de libros de outros, non a través de grandes teorías, non invoca o que pensaba da nación, pois, ou Hegel, ou Fichte, ou Renan, ou tantos outros que estaban creando as grandes teorías da nación en Europa, sino que o conta a través dunha figura concreta, dunha figura de ficción literaria que é Adrián Solovio. O Adrián Solovio, a súa peripecia xa foi bastante ben debullada aquí. Eu insisto, e agora máis na introducción, no prefacio que fixen para esta edición, que tan importante ou máis que a fuga é o retorno, porque os libros que tratan do gran viaxe normalmente é unha especie de satisfacción de desexos individuais e persoais. Que faigo aquí, dou tantas voltas para acabar onde estaba, probablemente, non? Pero isto está na gran literatura europea desde o século XVIII. Todos os grandes escritores fixeron viaxes, que era a Xerusalén, que era Italia, que era América, que era España. Por exemplo, o autor que en Otero é moi influinte de forma indirecta, porque é moi notable que na obra de Otero, non aquí, na obra de Otero arredor de si, cando Solovio vai a París, só ve subido a un taxi a Maurice Barré. Non fala con él, non se atreve a falar con él. Nin a figura de ficción se atreve a falar con Maurice Barré. Pero Maurice Barré as súas obras foron extraordinariamente influentes en Otero. De modo que a fuga aquí é máis que a búsqueda dunha identidade individual. Inicialmente, pódese pensar que é resposta quen son eu, que iso é o drama das elites cultas europeas de fin do século XIX, cando empezan a caer as certidumes positivistas, cando se empeza a ver que non hai asideiros firmes nos que colgarse, cando ademais se está dando unha transformación da ciencia, especialmente da física, que está eliminando por completo a física newtoniana. Todo isto crea incertidumbres, como a aplicación do propio darwinismo, que inicialmente foi biolóxico, estabas aplicando a estrutura social e política dos povos vivos, povos mortos, etc. Entón, nese contexto, quen son eu era bastante coherente. Agora, aquí me importa máis, tamén foi un pouco evocado antes, sinalar que o viaxeiro non coñecía ben os lugares onde ia. Nin era especialmente importante, só coñecía realmente Madrid. E mostrase no romance que Madrid coñeceo directamente, por experiencia, a universidade, o Ateneo, etc. E contoi sempre igual. Eu fixen a proba, aquí están algúns rasgos desto, pero non todos. Otero escribe isto en 1930. E conta un Madrid que está aí en moitas páxinas, ese Madrid un pouco mudéjar, un pouco de vida pública así, acartonada, un pouco de goliardés, de estudiantes goliardos, de cinismo, de pouco estudio, pero esperando sempre un puestito. Como decía o propio Otero, que súa nai dicía, tens que facer dereito para facerte un home na vida. Entón era o que se estaba esperando sempre en Madrid. Eu conoce eso ben, e en Madrid está ben descrito. Non está moi ben descrito París, está moi imperfectamente descrito Berlín. Pero isto non importa moito. O que importa é que sitúa a decisión máis importante de Adrián Solovio en Berlín. Por eso nunha edición anterior estaba Unter den Linden, que é unha das rúas, un dos paseos centrais de Berlín, e aquí esta portada representa o que eu quero imaginar como o lugar onde ele tomou a decisión, o sea, onde Solovio
tomou a decisión. Isto representa a plaza de Potsdamer Platz, que foi o primeiro lugar en Berlín onde houve uns semáforos importantes, de varias cores, ou incluso con un altillo onde se subía un municipal ou un xefe de tráfico e distribuía o paso dos vehículos, dos carruaxes e dos automóviles en Berlín. Por que Potsdamer Platz? Que era naquela altura, era o centro do Berlín moderno, como é hoxe, porque está xa intermedia, pero en fin, era o centro do Berlín moderno e era o lugar onde había máis combinación entre o que é o sentido, esa cruce de mundo eslavo, mundo xermánico, mundo latino, e o que era tamén a novidade técnica de moitos automóviles, en fin, onde había que ordenar o tráfico dos automóviles, e había que ter un semáforo que aquí, non sei se finalmente está, pero estaba na foto original, que despois foi manipulada aquí polo amigo Lema. Bueno, é igual, estaba ou debía estar. Entón, en Berlín toma a decisión, e a decisión é moi característica da mensaxe, porque a decisión non é que se separe de Florinda. Florinda era unha muller guapa, viúva recente do gran Fidalgo do Ribeiro, mesmo dice a veces que era unha muller atractiva, casi golosa e todas as cousas, e renuncia a ese matrimonio, a esa viaxe de bodas por unha idea. E renuncia por qué? Non só porque Florinda non nos seguise nas súas reflexións, na súa vontade de saber por fin quen era ele, senón que porque Florinda miraba con boa cara e incluso medio se enamoriscaba dun americano. Pecado, un americano mecánico, ricachón, sin ninguna formación, sin ninguna idea. Esta é unha das mensaxes fundamentais. E o resultado é que retorna. Entón, nas novelas de formación, o retorno é para mellorar a súa familia, a súa empresa, para a veces escribir mellores libros. Aquí é un retorno para redimir unha patria. Isto é a mensaxe esencial. Porque descubre a súa patria fora. E descubre que a súa patria estaba morta. E que os seus paseos cos galegos en Madrid eran unha suma de estupideces. Aquí se contan alrededor de sí varios paseos polo Retiro de Madrid. As conversas que se contaban, como falaban daqueles, por exemplo, esa ironía, que Franco tamén evocou, de decir, eso do galego, iso é unha cousa de 4 vagos da Coruña. Que forma máis preciosa de definir as irmandades da fala. 4 vagos da Coruña, dicía un aspirante a notario, paseando polo Retiro madrileño, nun ano indeterminado. Pois ese Madrid que tiña moitos galegos, pero que non eran conscientes do que tiñan, de que lle gustase a gaita, e comer lacón, probablemente, ou chourizo, e que se consideraban moi galegos porque naceran en Galicia, ese do que el renega, e retorna para facer un traballo patriótico, unha misión propia dun elite intelectual. O povo non ten que no dirixa, e temos que ser aqueles que sabemos que no desperte. Por eso despois escribeu, en 1931, Morte e Resurrección, que é un tema clásico de todos os escritos dos nacionalismos da época e despois. A patria está morta, é preciso que resucite. Esa resurrección, que está datada creo que en Noia, tiña unha obsesión con Noia, Otero Pedrallo, extraña. Tamén aparece nos libros dos amigos algúns de Noia que paseaban polo Retiro. Eu non sei se para facer unha crítica tamén irónica dos de Noia ou que fose. Por tanto, a novela, este romance que fai unha transición, xa non só entre unha novela de formación a outra cousa, a unha doutrina, a unha doutrina nacional literaria, non? Sino que tamén fai unha transición entre a pregunta quen son eu e abre as portas para chegar a un punto que pode dicir para que vallo eu, para que son bo, en que poido ser útil para a patria.
E aquí hai un... non se dá exactamente neste romance, senón que eu aquí o comparo, o complemento, e o poño como broche final co romance de Ballard. De Ballard do ano 35, isto é do ano 30, non pasara tanto tempo. Entonces, alrededor de sí, conclúe: quen son eu? Un home que non sei onde está, e que solo sei onde está cando me reencontro coa patria e retorno. E abandono unha vida fácil, unha vida elegante, unha vida tan común na época daqueles americanos que viñen a Europa aproveitando a inflación que había en Europa e o desnivel dos dólares ou dos pesos respecto dos francos ou dos marcos, e que vivían por 4 perras en París ou en Berlín. E aí a literatura e a literatura de viaxes e os recordos e as memorias están cheos de figuras que en París ou en Berlín, desde Hemingway dos Pasos hasta o propio Canetti, que non era berlinés, que viña de Bulgaria, ou tantos outros que acabaron estando en Berlín, como algúns galegos que estaban con risco en 1929-30 ali na pensión de Frau Tornek no Kudan en Berlín. Pois desa vida sin sentido Otero despois transita, xa despois de Alrededor de sí, hacia de Ballard, a facerse a pregunta que fai un dos protagonistas, Martiño de Umbría, para que son bo. E aí conta realmente a historia dos seminarios de estudos galegos. O sea, isto é unha especie de autobiografía da xeración Nós, de Ballard é unha especie de autobiografía, novelada e todo eso, de seminarios de estudos galegos. Incluso con algúns perfiles persoais extraordinariamente delicadamente sutiles. Por exemplo, o protagonista é do interior, o sea, Adrián Solovio é do Ribeiro. O lugar onde ele adquire a primeira concepción, primeira visión profunda do que é Galicia, no mapa de Fontán, estaba na casa do seu tío Bernaldo, que estaba do outro lado do río. A Solovio ven de vez en cando ao Ribeiro. Pertence ás castes tradicionais da sociedade rural galega, nas súas elites fidalgas ou de profesionais liberais ou de notables. Quen está nos seminarios de estudos galegos? Quen son os fundadores? Son xente das vilas costeiras. De onde é Tobío, de onde é Bouza, de onde é Filgueira, de onde é Martínez López. Son todos de vilas costeiras. Xa teñen outra formación. Xa non teñen que ir ao estranxeiro para aprender un idioma, xa o aprenderon aquí e poden ir alá. Xa poden mocear coas rapazas que están nos laboratorios. Non teñen que ir furtivamente a un pazo a desfogarse cunha criada ou coa filla solteira dunha casta. Entón, hai moita... Nesta aposta do Otero Pedraio hai moita ideoloxía, moita doutrina, non diría ideoloxía, moita doutrina. E moita doutrina que hoxe, quizá, ainda que María Xosé me dicía, bueno, habría que lelo hoxe. Bueno, Alrededor de sí xa foi libro de texto nos colexios e con pouco proveito. Habría que mostrar como podían ler Alrededor de sí os rapaces de hoxe e as rapazas de hoxe. E a partir de aí tamén podría ser máis intelixible este libro. Eu este libro non sei se vai ser útil ou non. Non me pregunto para que son bo, porque iso é outra cousa. Pero sí que sería interesante vinculalo á propia leitura do libro. Finalmente, diría que Otero aquí fixo un relato demasiado rápido. El xa dice ao principio que vai facer un relato snell, o sea, nun alemán macarrónico, un relato rápido e actual. Tiña conciencia de que tiña que intervir na sociedade galega e ante a súa poboación, ante aqueles que formaban parte da cultura nacionalista ou galeguista despois no Partido Galeguista. Entón non o cuidou moito, pero sí que deu algunhas pistas sobre as súas querencias e as súas ausencias. As querencias xa foron evocadas, entre elas eu creo que alén de Bresson, que ten unha influencia máis xenérica filosófica, a querencia política e ideolóxica de Maurice Barrés foi extraordinaria. En toda Europa,
pasa que hoxe é unha figura que naide lee, pero era a figura que estaba por encima de Émile Zola nos parámetros culturais e intelectuais de Francia a fin do século XIX. O que acontece que agora Barrés é unha pequena rúa piquirrichiña en París. Non alcanzou a gloria, pero era o influinte naquela altura. E era o influinte porque era o que deu a argamasa fundamental para entender o que é o nacionalismo determinista moderno. Un nacionalismo basado na idea da comunión entre a terra e os mortos. A terra, que é digamos, o espacio nacional, as súas fronteiras, os seus estados, os seus poderes, e os mortos como unha comunidade que nos vigila desde arriba e nos dá mandatos aos que están vivos, pero que non se descinden. Os mortos son fundamentais para manter a identidade e a adhesión e a potencia dos propios vivos. Hai aquí unha mensaxe, parece religiosa, pero é máis que religiosa, é realmente de religión nacional, que en Otero está bastante presente. E hai algunhas ausencias ou críticas laterais interesantes. Por exemplo, a súa distancia co xesuitismo da Institución Libre de Enseñanza e con Ortega y Gasset, que no fondo Risco, Otero, Castelao, que se querían facer un modelo interpretativo do nacionalismo galego alternativo do que facía Ortega para o nacionalismo español. Non é unha ausencia que fora o esquecemento, é unha ausencia porque nunca quixo entrar aí. E dice, incluso Solovio dice nun momento que subeu o que se chamaba daquela la colina de los Chopos. La colina de los Chopos é os saltos del hipódromo, que é onde estaba a Institución Libre de Enseñanza, sobre todo os laboratorios da Xunta para a Ampliación de Estudios, que é onde está actualmente o CSIC, que incluso ao lado está a Escola Superior de Enxeñeros Industriais, cerca está os novos ministerios, toda aquela zona da Castellana. Aquela zona da colina dos Chopos, o altos del hipódromo, Solovio sube el. Pero parece que encontra un home ben fateado, quase con un chapéu branco, moi elegante, pero non se atreve a falar con ele. Sería un institucionista? Probablemente. Sería un trasunto de Ginés de los Ríos? Probablemente. Pero mesmo dice, nunca tuve nin a oportunidade, nin a paixón de ir ás aulas de Giner. E estaba ali, na mesma facultade, onde estaba Otero. E, por tanto, tamén, onde estaba Solovio. Entón, Ortega e a Institución de Enseñanza e ese racionalismo kantiano ele non o aceptaba moi ben, era máis ben intuitivo, sentimental, creía que debía ir por outro lado. E logo hai unhas ausencias extrañas que, bueno, extrañas ou non extrañas. Claro, Solovio non podía ir a todas partes, non? Pero non deixa de extrañar que Solovio, en vez de ir a Berlín, podía ir a Irlanda, podía ir a Dublín. Pero Dublín non era elegante ir daquela. Era un lugar onde estaban prácticamente acabando de facer unha guerra, onde había unha experiencia de unha confrontación extraordinaria. Pero bueno, outros personaxes de Otero, do ano 28, vai a Irlanda. E vai a Irlanda, además, dunha forma ucrónica, porque vai como personaxe romántico e di que dorme nunha casa que tiñan pistolas debaixo da almohada. É dicir, que eran fenianos, un Sinn Féin. Bueno, hai unha distancia non só cronolóxica, sino conceptual do que facía o Sinn Féin e o que facía aquel Soutelo que iba a París e se encontraba cos poloneses que tamén estaban náufragos dunha patria perdida. Non tiña moito que ver. Pois non vai a Irlanda, non vai a Portugal, que é un desvío, nin a Barcelona, pero sobre todo eu creo que a ausencia fundamental aquí é explicable. A ausencia fundamental nesta mensaxe é América, porque América era considerada
negativamente. Por iso, quen seduce a Florinda, a marquesa de Portocelos, é un americano. Non a podía seducir outro fidalgo, que tu serían da mesma casta. Ten que haber o contraste, é un americano. Non se sabe se do sur ou do norte, pero eu apostaría que era do sur, neste relato. Aquí está tamén presente moito do que a xeración nos pensaba sobre América, que era a non cultura, e que en cambio Europa era a alta cultura. Porque a idea que había de América ou era a América mecánica do norte ou era a América salvaxe do sur. Que ian ali uns emigrantes galegos, pero en fin estaban equivocados. Debían quedar na terra para construir unha terra mellor. Non tiña moita razón, pero isto é o que hai. Entonces, finalmente, só Lobio resolve o seu problema, quen son eu, e abre a porta para que, pouco tempo despois, ese eu poida ser unha persoa útil para redimir a patria. A historia, este cuento se acabou en 1936. E aí deixamos. Gracias.